Vou falarvos un pouco sobre a República das Palabras. Unha república que está impresa con NH. As colegas, os colegas comentanme que hai varios temas que destacan especialmente. Tal vez a min o que máis me sorprendeu foi a aparición, porque fai de unha forma un tanto surrealista a presencia da muller. Buscando no movimento social ou ca xente que me envolve, as mulleres, as nenas, cas que teño relación, intentei plasmar neste libro pois esas descubertas que fun facendo e que me gustaría compartillar con vos. Logo, outro tema, o tema da ecoloxía, da natureza, dos animais que levamos dentro. Se no Made in Galiza o tótem era o ourizo cacho, aquí xa se avanza outro que é o urso pardo, porque cada un e cada unha de nós levamos un urso pardo dentro de nós. E o terceiro tema, tal vez, o que xa coñecedes, mellor é o que xa viña anunciado no Made in Galiza, que é o tema da lingua, non? Este libro está escrito con NH e iso supón, pois, un paso que dei adiante para encontrarme ca miña propia lingua, ca miña lingua máis enxebre, a lingua pois, dos meus avós e das miñas avós, máis tamén a lingua das miñas fillas. E isto fai que o libro sexa, nese sentido, un presente para toda aquela xente que aínda non leu ou que ten pouca práctica en ler na súa lingua en galego ou, aínda que non sexa a súa lingua, pois con NH. Digo que é un presente porque, en certo xeito, de certa maneira, pois a xente tamén está ofrecendo como presente a xente que quere. Xente que moitas veces non está relacionada directamente co tema da lingua ou que vive o conflito lingüístico de forma máis pasiva ou incluso sen darlle moita importancia. En ese sentido, a República das Palabras é unha república aberta para todo o mundo e toda a munda. Pregúntame moito sobre a relación deste libro con Made in Galiza. O Made in Galiza cumpriu 10 anos. Acaba de facelos, os 10 anos. Isto é un paso máis alá, non? Moita da xente que leu o Made in Galiza, xente nova sobre todo, está atopando aquí pois cousas que non había nese Made in Galiza. Tal vez o máis visual sexa a forma en que está escrito. Está escrito en galego con NH. En galego reintegrado, en portugués da Galiza, en galego histórico, como lle queiramos chamar. Unha das miñas transformacións nos últimos tempos foi a reintegrata e neste libro pois, vese todo iso. En certa maneira tamén estou percibindo que moitos daqueles e daquelas rapazas que leron este o Made in Galiza, por exemplo, no instituto, con Eñe, pois agora son reintegracionistas. E sí que vexo pois, que este contiño que hai aquí ao final de o día que os meus Eñes se tornaron en NHs, pois veña sendo unha metáfora do que está a viver unha parte da nosa sociedade, que é pois, a descoberta dunha nova forma de viver en galego. De viver en galego na práctica, no día a día, non? E de viver en galego, sobre todo, gañando. Porque o reintegracionismo é un movimento, unha corrente que está a gañar falantes e que está a gañar usos para a nosa lingua. En ese sentido, a República das Palabras é unha república onde hai moito humor, moita festa, unha reflexión distendida que, a pesar de todo, pois nos xunta arredor dun conflito dramático, non? Esa festa das palabras, ese manifesto de alegría que se pode encontrar aquí tamén é conflictivo, non? Eses conflitos ídelos descubrir aquí son moi variados, non? De xénero, de clase, ecolóxicos. Todo isto, pois, penso que é o que está facendo que esas xeracións que leron o Made in Galiza nos últimos 10 anos se vexen atraídos e atraídas por esta República das Palabras.